Volve tremer a terra en Venezuela. Un terremoto de 4,6 sacode a Guaira mentre seguen os traballos de rescate. 5 días despois do dobre sismo, a vida aínda se abre paso entre os cascallos, pero cada vez con menos forza. Os falecidos superan xa os 1.700, 17 deles españois. Os desaparecidos contanse por milleiros. Galicia comeza a elaborar os presupostos para que estean en vigor o 1º de xaneiro. A prioridade da Xunta é seguir reforzando o investimento en sanidade, educación e atención ás persoas dependentes. Ademais, as contas de 2027 centraránse na construción de vivenda pública e no impulso ao ano xacobeo. E hoxe amosámoslles un uso ata o de agora pouco estendido das augas termais. En Ourense, un cociñeiro converteu este recurso milenario nun ingrediente da alta cociña. Miguel González investiga como as propiedades das augas termais poden transformar alimentos e crear pratos que saben amar. Comezamos, boas noites. A Xunta comeza a elaboración dos presupostos autonómicos pro 2027. Alfonso Rueda adiantou hoxe os eixes principais desas contas e presumiu de que un ano máis entrarán en vigor o 1 de xaneiro. Gloria Valera. Sí, Alfonso Rueda explicou que as contas de 2027 manterán unha aposta clara pola vivenda e tamén blindarán os servizos básicos. Reforzarase a sanidade, a dependencia e máis educación e, ademais, poñerase a vista no vindeiro ano xacobeo. O presidente da Xunta asegurou que as contas públicas son unha ferramenta imprescindible para gobernar e contrapuxo a situación de estabilidade de Galicia coa do conxunto de España, onde o goberno de Pedro Sánchez leva sen presupostos dende 2023. Fronte ás incertezas do escenario nacional e internacional, a Xunta presume de previsibilidade e anuncia que se pon a traballar nos orzamentos do 2027. Vivimos nun país que está sin orzamentos dende o ano 2023, pero tamén vivimos nunha comunidade autónoma que os aproba dende hai moitísimos anos regularmente, de acordo co que indica a lei, e que entran en vigor o 1 de xaneiro de cada ano do correspondente exercicio orzamentario, como ten que ser. Adiantan que impulsarán o plan de vivenda e un modelo educativo inclusivo e de alta calidade. En sanidade anuncian un reforzo do persoal, a modernización dos centros e máis recursos para a dependencia. E destacan tamén a aposta especial polo xacobeo na busca dun turismo máis sostible. Os orzamentos son a ferramenta básica para que calquera goberno poida gobernar. Eu teño dito moitas veces, non concibiría poder facer unha labor de goberno sin dispoñer dunhos orzamentos. Entre as prioridades desas contas, a Xunta remarca tamén a modernización da economía galega. Desenvolvemento industrial sostible, a innovación, o apoio ao emprendemento das persoas autónomas, a atracción de novos proxectos empresariais e a transición enerxética. No calendario fixado prevén aprobar o tito de gasto a finais de xullo e os orzamentos arredor do 20 de outubro. Mentres, o Goberno de España, que leva 3 presupostos prorrogados, dá agora o primeiro paso para ver se saca os do ano que ven. Aprobou o cadro macroeconómico, pero polo de agora non conta con apoios. Se rechazan los objetivos de estabilidad presupuestaria. Intentouno antes, pero en toda a legislatura o Goberno non conseguiu aprobar uns presupostos xerais. Agora volve a carga e aproba o cadro macro, a primeira pedra sobre a que construir unhas contas públicas. Estima que a economía medrará este ano un 2,6% e que o paro baixará do 10%. Para a semana que ven convoca as comunidades autónomas para fixar o teito de gasto e os obxectivos de déficit. Estamos trabajando en ese escenario central de ir cumpliendo plazos con un calendario regular y vamos por ahora bien. Pero Sumar parece desconfiar do socio e mete presión. Estamos en la recta final de la legislatura y lo que le pido al Partido Socialista es que actuemos. O Goberno non o vai ter fácil no Congreso, perdeu o apoio da maioría dos socios, entre eles de Podemos. Pedro Sánchez mea a la gente y le dice que llueve. Cada vez máis voces piden un adianto electoral. Convoque elecciones. Con máis rotundidade o PP, Feijóo cree que Sánchez está manobrando para alterar o censo electoral coa chamada Lei de Netos. Ingeniería electoral. Como los votantes actuales pues no le salen las cuentas, vamos a ver si fabricando votantes me salen las cuentas. Pedro Sánchez descarta o adianto e insiste en que esgotará a legislatura. E hoxe soubemos que a UCO atopou na sede do PSOE unha axenda con anotacións manuscritas de Santos Cerdán sobre o rescate de tubos reunidos. O achado forma parte do informe que provocou a imputación da presidenta da SEPI.
A axenda atopada en Ferraz contén anotacións que demostrarían que Santos Cerdán coñecía a intervención da trama liderada por Leire Díez no rescate de Tubos Reunidos. Esa trama, que presuntamente realizou manobras para influir en procesos xudiciais e axudas públicas, inclúe o pagamento dunha comisión polo préstamo de 113 millóns de euros a Tubos Reunidos. A axenda de Santos Cerdán forma parte do informe que levou o xuíz Santiago Pedraz a imputar a presidenta da SEPI. Xunto a Belén Gualda, o magistrado da Audiencia Nacional imputa outras 24 persoas a proposta de anticorrupción. Na causa investíganse 5 operacións da SEPI nas que presuntamente interveu a coñecida como a fontaneira do PSOE, entre elas o rescate de Tubos Reunidos. Tamén estarían involucrados o anterior presidente da SEPI, Vicente Fernández, e o empresario Anchón Alonso, amigo de Santos Cerdán. A empresaria Carmen Pano reiterou hoxe ante o xuíz Pedraz que a trama de Santos Cerdán lle ofreceu 250.000 euros para silenciar os pagos en efectivo en Ferraz. Sinalou que lle ofreceron esa cantidade repartida para a boda da súa filla, pero o chofer que a levou a Ferraz e o resto para pagalo ao alugueiro da súa casa. Carmen Pano declarou en varias ocasións que levou 90.000 euros en metálico á sede do PSOE en Ferraz. A secretaria de Zapatero, Gertrudis Alcaraz, gardou silencio no Senado. Na comisión que investiga irregularidades na SEPI, a secretaria do expresidente acolleuse o seu dereito a non declarar por estar inmersa tamén no caso Plus Ultra. Na Cámara Alta, a senadora do Partido Popular acusouna de ser o nodo central da trama o seguir as instruccións do expresidente. Os populares lembráronlle que Zapatero asinalou o declarar ante o xuíz Calama e que a volverán citar no Senado. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a condena ao alcalde de Verín a 2 anos de cárcere por un delito contra a ordenación do territorio. A sentenza ratifica a decisión da Audiencia Provincial. Establece que promoveu unhas obras nas inmediacións da Igrexa de San Bartolomé sen presentar o proxecto técnico e sen a autorización da Consellería de Cultura. O socialista Xerardo Seoane terá que pagar unha multa de 2.500 euros e non poderá presentarse ás eleccións municipais do ano que ven. O Goberno modifica o escudo anticrise que activou pola guerra en Oriente Próximo. As rebaixas nos combustibles iránse reducindo ata desaparecer en outono. Só se manteñen pro gasóleo profesional. En xullo desaparece a bonificación do IBE dos carburantes que o Goberno activara pola guerra de Irán, pero sustitúe por un desconto directo no surtidor. Comezará sendo de 15 céntimos e irá reducíndose cada mes ata desaparecer en outubro. Conforme van cayendo los precios internacionales, vamos retirando también esas medidas que dejan de ser necesarias. O que mantén son as axudas ao gasóleo para a agricultura, a pesca e os transportistas, pero está previsto recuperalas para todo o mundo se o petróleo se volve a disparar. Mantenemos una cláusula automática de vuelta a esos 20 céntimos por litro de apoyo a los hogares en caso de que el conflicto se recrudezca. A prórroga do escudo anticrise amplía en 165 millóns as axudas para que os agricultores merquen fertilizantes e a longo prazo o Goberno anuncia a eliminación gradual do imposto á produción de enerxía. Es una eliminación gradual en 18 meses, pero va a contribuir a abaratar de forma estructural a la factura de los hogares, también de los sectores productivos y de nuestra industria. O decreto coas novas medidas entrará en vigor o mércores. Unha medida do paquete orixinal que xa decaera o mes pasado foi a do IBE reducido para a electricidade e a suba no recibo notouse na inflación do mes de xuño. Tamén encareceu o gas e, aínda así, a taxa interanual do IPC mantívose sen cambios respecto a maio, no 3,2%. O abaratamento dos combustibles compensou esas subas da luz e do gas. E falando de IBE, o Goberno vai subir o dos pisos turísticos ata o 21%. Será a través dun Real Decreto que se votará nas próximas semanas. Patricia Vilar. Sí, esta suba do IBE dos pisos turísticos do 10 ao 21% pretende desincentivar este tipo de alugueiros e forma parte dun Real Decreto que prepara o Goberno para facer fronte á crise habitacional, un paquete de medidas que aínda non está concluído, pero que pretende recuperar tamén a prórroga automática dos contratos de alugueiro que o Congreso tombou o pasado mes de abril. A falta de que se concrete, tamén anunciaron que o que se pretende é regular o alugueiro
número de vivendas por cuartos e aumentar as exencións no IRPF para aqueles caseiros que non suban os prezos dos seus alugueiros. Grazas, Patricia. Os universitarios galegos terán a matrícula de balde por terceiro ano consecutivo. Máis de 27.000 estudantes beneficiáronse xa desta medida que lles permite un aforro de 20 millóns de euros ás familias. A Xunta acordou manter a inscrición gratuita tanto nas carreiras universitarias como nas ensinanzas artísticas superiores pros alumnos de primeiro curso e para todos os que aproben os seguintes. Os que non se poidan beneficiar desta axuda terán un curso máis as taxas conseladas. En agosto rematan as obras do novo edificio do Hospital Clínico de Santiago. A Xunta agarda que estas novas instalacións puedan comenzar a recibir pacientes no último trimestre do ano. Para que todo estea a punto, vai investir case 6 millóns de euros en equipamento. Neste novo edificio estarán, entre outros servizos, a unidade de reproducción asistida, a de mama, a de dor e o hospital de día. Galicia considera insuficiente a reforma do financiamento da dependencia impulsada polo Goberno Central e reclama o pago de 3.000 millóns de euros de débeda acumulada ca nosa comunidade autónoma. Así o trasladou a conselleira de Política Social Fabiola García na reunión entre o Ministerio e as comunidades autónomas. A Xunta di que o financiamento do Goberno Central non chegará a cubrir o 40% dos custos dos servizos, quedando lonxe do 50% que recolle a lei. A reclamarlle unha vez máis ao Goberno de España que cumpla co financiamento da Lei de Dependencia 50% Estado, 50% de Comunidade Autónoma. Pedirlle que se deixen de fume e que nos aboen de forma inmediata os máis de 3.000 millóns de euros de débeda que teñen con todas as persoas maiores e con discapacidade en Galicia. Todas as institucións do país gardaron hoxe un minuto de silencio polas vítimas dos sismos en Venezuela. Ese acto foi especial en Marín, onde esperan noticias de 4 veciños desaparecidos. Ali coñecemos o drama doutros marinenses. Jennifer perdeu 11 familiares. Gran parte de mi familia estaba en uno de los edificios que se derrumbó. Son 11 personas, de las cuales 3 ya sacaron sus cuerpos. Polos seus e por todos os compatriotas falecidos en Venezuela, Jennifer acudiu ao minuto de silencio ás portas do Concello de Marín. Tamén polos seus veciños e amigos, Josvani, Adela, Ulises e Lea, a parella e seus fillos residentes na vila, desaparecidos cando visitaban a familia na Guaira. Nadie sabe nada en estos momentos, pero no queremos dejar de perder esa esperanza, ¿no? Sabemos que están en la peor zona, que era la que ellos iban, y no hay noticias de ninguno de los 4. Son amigos míos, esperemos, tenemos una esperanza de que estén vivos. Y nada, no tengo palabras ya. A máis destes actos de apoio testemuñal, as comunidades venezolanas de Galicia seguen organizando campañas de axuda material. Ahorita medicamentos, porque es lo que más se necesita, medicamentos e insumos médicos. Y carpas, estaban solicitando carpas y tiendas de campaña. 3 locais da Estrada convertéronse en centros de recollida para a comarca do Deza en coordinación coa Federación de Entidades Venezolanas de Galicia. Mentres, as autoridades venezolanas elevan a máis de 1.700 os mortos e máis de 5.000 os feridos no dobre terremoto da semana pasada. Entre eles hai 17 españois falecidos e 138 desaparecidos. Hoxe, unha forte réplica complicou aínda máis a busca de superviventes. Aarón Cantillo, salvadoreño de 21 anos, levaba 106 horas sepultado baixo a súa casa na Guaira. Tamén desde o mércores permanecía atrapada Belki Barreto. Son as últimas vítimas rescatadas con vida, imaxes que 5 días despois do dobre terremoto rozan o incomprensible, como a destoutra muller feliz de volver ver caras coñecidas 90 horas despois. Ou a deste bebé de 9 meses que emerxe dos cascallos seguido da súa nai. Pero o contador deste tipo de relatos, que o domingo aínda rexistrou 30 superviventes, está a piques de apagarse. Os rescatistas locais e internacionais axúdanse de cans, sensores térmicos e equipos de son para apurar os últimos minutos dunha carreira contra o reloxo. Pero hai milleiros de desaparecidos e a axuda oficial non dá abasto. Queremos máquinas, queremos llevarnos a nuestros familiares,
Ayúdennos! Este luns, unha réplica de 4,6 graus volveu sacudir o norte de Venezuela, engadindo máis angustia á busca dos parentes soterrados. Que ahora tembló, todas las placas se agrietaron. ¿Y cómo hacemos para sacar a nuestros familiares? A ONU estima que 7 millóns de venezolanos resultaron damnificados polos sismos. Estamos de novo aquí en Galicia, moi pendentes dun gromo de hepatite A detectado en Narón. Hai 8 casos confirmados e algúns deles, Andrea Otero, seguen hospitalizados. Si 3 persoas continuaban aínda hospitalizadas, aínda que unha delas á espera de ser hoxe dada de alta. Deses 8 casos confirmados en Narón, 7 precisaron ser hospitalizados, 6 deles aquí neste hospital de Ferrol e outro na Alemaña. Ser un virus con un longo período de incubación que pode ir dende os 15 ata os 50 días. Dende Sanidade levaron a cabo esa proposición de vacinar a 20 persoas de estreito contacto. Agora estáse investigando de onde poden provir estes contaxios, están relacionados entre sí, aínda que polo menos 6 dos 8 poderían estar vencellados. Gracias, Andrea. Na Coruña segue a buscada a persoa que matou un veciño do barrio dos Rosales cravándolle un coitelo no pescozo. A policía busca un home cas mans tatuadas e con antecedentes por intento de homicidio. A Policía Nacional mantén aberta a investigación para localizar o autor da coitelada mortal. Unha testemuña comentou que intres antes do acoitelamento vira un home dando voltas pola zona. Levaba a faciana oculta cunha máscara e vestía un suadoiro con capucha e pantalóns negros. Sospeitan dun home duns 50 anos con tatuaxes nas mans. Están buscando culpable a ver que se faga justicia. O acoitelamento aconteceu pouco despois da 1 da tarde deste domingo na travesía dos Rosais. Tío que lo cuchillo salió de... Hay como una división en los primeros que dan a la parte de atrás, si lo habéis visto. Estaba escondido y salió y le... Con pavor y medo, ¿no? Noticia que te dixe en shock. A vítima, un varón de 55 anos, estaba preto da súa casa. Paró un médico y lo miró y ya dijo que estaba muerto. Vino la policía y nada, ya vi cómo le ponían la sábana encima y todo. O meu amigo Jaime. Pero... Polo momento non se desbota ningunha hipótese sobre o móvil do crime. Parece que foi un axuste de contas. Pero... Eso terá que decir a policía ou que investigue. As imaxes recollidas polas cámaras de seguridade van ser a clave para identificar o autor do crime. En Alemaña, un tiroteo nun centro de acollida de menores e de nais tuteladas na cidade de Stade causou 6 mortos e varios feridos. A policía detivo 3 persoas, entre elas o autor dos disparos. Os axentes investigan as circunstancias do suceso e falan dunha traxedia familiar. Imaxes moi distintas en Oleiros, onde un veciño perdeu o control do coche cando saía da casa a traballar esta mañá. Así quedou, colgado da varanda da vivenda. Un equilibrio complicado en vertical que, por sorte, non tivo consecuencias relevantes para as persoas. O condutor sufriu unha pequena lesión nun pé e foi un centro médico. Un aviso, hai que ter moito ollo cando se realicen traballos con maquinaria agrícola durante os períodos de alto risco de incendio durante as horas centrais do día. Haberá que contar cunha persoa que vixíe se produce algún conato de incendio. Tamén hai que levar un tanque de auga de polo menos 400 litros, un par de batelumes, un extintor e unha mochila extintora. Todo isto hai que telo en conta cando se realice calquera actividade forestal de carácter preventivo ou agrícola. Máis asuntos deste luns. Un erro no recheo dos depósitos de combustible provocou que durante máis de 4 horas unha gasolineira de Ribadeo suministrase gasóleo desde os surtidores de gasolina 95. A empresa xa anunciou que se fará cargo de todas as posibles avarías que poidan aparecer nos vehículos afectados. O erro cometeuse o sábado durante 4 horas, entre a 1:10 e as 5:20 da tarde. Os condutores que recargaron nesta gasolineira de Ribadeo fixérono co combustible equivocado. A empresa avisou rápido e pediu disculpas. É certo que hai moitas incidencias, pero a todas se lles vai dar solución, se lles vai dar unha resposta, puxose a disposición deles todos os servicios dos seguros da gasolinera e, polo tanto, pues esperar a que pasen os prazos e que se resolva canto antes. A gasolineira asumirá os custos das averías que poidan aparecer nos vehículos que repostaron gasóleo no canto de gasolina de 95 octanos e viceversa. O problema debería solucionarse co baleirado do depósito e unha limpeza do circuito de inxección.
E se estropea algún inyector, xa estamos falando de palabras maiores. Pero en principio non tiña por que afectarlle gravemente ao motor nin na moto nin do coche. Entre os afectados por esta desafortunada repostaxe están numerosos participantes na concentración de motos que se celebrou en Ribadeo esta fin de semana. E falando de erros, cumpren 70 anos uns cadernos pensados para corrixir os erros de caligrafía e os de cálculo. Os famosos cadernos Rubio que marcaron as vacacións de moitas xeracións e que se seguen vendendo nas librarías. Coa mesma filosofía de sempre, a de fixar coñecementos a través da práctica, os cadernos Rubio formaron parte da vida de moitas xeracións. Facía moitísimos e era unha maneira de aprender caligrafía. Os míticos cuadernos que te compra tu madre en verano para reforzarte del colegio, ¿no? Sí, a mí me compraba mi padrino cuando suspendía y después en verano me mandaban ahí a hacerlos porque era el castigo. Castigo ou entretemento porque seguen tendo o seu público 70 anos despois. No caso do público infantil, con contas e prácticas de lectoescrita. Pero tampouco debería ser unha cousa xeralizada que os rapaces teñan que facer deberes todo o verán que xa están todo o ano traballando. Rubio ten agora tamén edicións especiais para axudar os adultos a manter o músculo das habilidades cognitivas. Véndese tamén en app para tabletas. Yo creo que el formato físico es mejor en general, también para descansar más la vista. Los procesos cerebrales mejoran con la escritura a mano. Santillana, Naya e SM subiron nos 80 ao carro dos libros de actividades. En galego atopamos hoxe as propostas máis innovadoras, como a este de hematocrítico. Tamén temos, por exemplo, Collen o de verán, pero vai como distintas estacións, de Blanca Millán, pois para facer manualidades. E tamén libros de apoio para nenos con necesidades diversas. Estamos agora en Ourense, onde un cociñeiro converteu un recurso milenario nun ingrediente de alta cociña. Miguel González investiga como as augas termais poden transformar alimentos e crear pratos que saben amar. En Ourense, a auga termal tamén se cociña. O chef Miguel González leva anos investigando como as propiedades destas augas poden cambiar a textura, a cor e o sabor dos alimentos. Máis de 50 manantiais en toda a provincia, co cual creo que o ingrediente que nos identifica é dándolle un pouquiño de voltas á historia, rebuscando, os romanos facían o pan coa auga das burgas. Como van polo chan, van arrastrando esos minerais, que cada mineral, cada auga é diferente. Unha potencia, pois, a cocción das verduras con clorofila, outra potencia os marinados. Un dos pratos máis persoais é trago de mar, leva navalla e berberecho abertos e cociñados en auga termal, cunha espuma freita coa cocción do centolo que recrea a espuma das ondas ao romper contra as rochas. Unha receita coa que busca revivir os recordos da infancia. Pisábamos area e o primeiro que íbamos a facer é a ver se atopábamos berberechos para zampálnos ali na propia area, non? O proxecto continúa medrando. O seguinte paso é elaborar un mapa das augas termais de Ourense para saber cales poden empregarse na cociña e cales non. Queredes cocer? Pois ide ás termas de aquí. Queredes blanquear? Pois ide ás termas dali. Queredes escalfar? O último bocado tamén sabe Ourense, un xeado elaborado con auga termal e ervas recollidas no camiño ás termas. A Catedral de Santa María de Tui ten nova iluminación para celebrar o seu 800 aniversario. Un conxunto impresionante que combina románico e gótico e que agora loce tamén na noite tudense desde distintos puntos da cidade. Podemos apreciar os detalles do seu pórtico, as torres, o pazo episcopal e cunha ollada máis próxima o traballo dos canteiros na súa pedra. Sen dúbida, unha das xoias da nosa arquitectura. Con ela marchamos. Que teñan unha feliz noite. Ata mañá.